moita graza. Agora quere comprar ou invadir Groenlandia. Co diñeiro das armas e toda a munición faceremos moitas escolas onde cerramos o cañón. Donald Trump é moi malo, porque sempre bombardea, porque quere o petróleo do povo de Venezuela. Quere o Nobel da Paz e andan todas as guerras, desde Irán a Palestina, Ucraína, Venezuela. Atención, nenos e nenos, escoitad a miña voz. Viva Releifa! ¡Viva! Viva Galiza!